Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Unha vez máis este domingo, 21 de Nadal, mes de Nadal, está con nos en compañía miña, Francis Queijo. Moi bons días, Francis. Moi bons días. Bueno, vostedes saben que temos 27 grados de temperatura con chuviscas ou poallas, como se di en Galicia. Mañán, en España, ten lugar o famoso sorteo de Navidad. Dende as primeiras horas da mañán, os nenos do Colexio de San Ildefonso de Madrid cantarán a sorte. E para uns a sorte e a desilusión para outros, porque o ser humano sempre foi xoguete favorito da sorte. Aquí, en Galicia, temos 1 grado de temperatura, na terra galega. A esta hora da mañán, 1 grado de temperatura, chuvia e neve en Galicia. Toda Galicia chea de neve. Moita sorte aos nosos ouvintes que xogan a Navidad, a lotería de Navidad, pero sobre todo moita sorte nas cousas que verdadeiramente importan. Estamos cerquiña da Navidad e hoxe Radio Oriental puxonos de operador nada menos que a un Ánxel. Esta noite boa, imos todos a Belén. Grandes para os ricos, mesas probes para os demais. Aqueles durmen en raso e os que traballan no chan. Esta noite boa, imos todos a Belén. Pasa fame, nos a pasamos tamén. Esta noite boa, imos todos a Belén. E verémolo neniño que naceu pro noso ben. Mesas grandes para os ricos, mesas probes para os demais. Aqueles durmen en raso e os que traballan no chan. Esta noite boa, imos todos a Belén. O neniño pasa fame, nos a pasamos tamén. Esta noite boa, imos todos a Belén. E veremos o neniño que naceu pro noso ben. Estamos nas portas da Noiteboa, antesala da Navidad, no mes de Nadal. Chegadas estas datas, todos tratamos de poñer terra por medio da tristura que produce a ausencia dos seres queridos que xa non están. Esos seres que cruzaron a fronteira do alén en ese lugar desconocido. Tristezas e memorias que se van diluindo no mundo saudoso da soedade e da nostalgia. Pero na Noiteboa renóvanse vidas e recordos, e tamén esa dosis inevitable de melancolía, levándonos de cá ese rosario que vai dende a infancia á madurez. É ali donde empezamos a contar os días por ausencias, esas ausencias que foron vaciando a mesa navideña. Avós, tíos, amigos, irmáns, pais que se foron para sempre, pero que viven donde a luz é máis intensa. Coa noite boa, irmáns,
Chegarán as teas en familia, onde todo se fala, todo se discute e casi nada se di. Sin embargo, para os que estamos lonxe daquel panorama famoso da Noiteboa galega, aquelas noites tan máxicas que cheiraban a lume de lareira a abrazos e a ese calor de fogar donde xurden os fantasmas do pasado nublándonos os ollos de recordo. Por aqueles tempos en Galicia había moi pouco de todo para consumir. Unhas caixiñas de turrón, unhas uvas pasas, uns figos doces, pero tamén os milagros que as nais e as aboas facían na cociña de leña, e as figuriñas dun Belén ridículo e que non se parecía a nada. O consumismo veu despois, según dicían, a regalarnos felicidade, a compadecer a uns e facer felices a outros, como intentando demostrar que está sempre ao noso lado, para que nada falte na noite boa. Porque a novidade ten ese misterio de amor con que a vida comeza e que celebra toda a humanidade. Amigos, non somos capaces de atopar as palabras máis axeitadas para desexarvos feliz Navidad. En este ano tan especial para este programa galego, que cumple 75 anos, co reconocemento de ointes da élite cultural galega e política da nosa terra, concedéndonos ese premio Galicia Cultura, proxecto exterior. Queremos, pois, recuperar todo eso para regalarlo a vostedes, para convertirlo en felicidade, en esta Navidad que se achega ao mundo, cargada de dudas e tamén de peligros. Unha feliz Navidad que lles desexamos dende o máis fondo dos nosos corazóns, porque sabemos que na alma dos galegos sempre hai un lugariño onde aniña o panteísmo e florece o amancer dos astros. Amigos, por ese neno de Belén, feliz Navidad, feliz Nadal. Galicia, terra de homes que emigran e de mulleres que deixan a súa patria querida. Galicia, estás quedando soliña, sin fillos que tanto sufren para volver a terriña. Galicia, estás quedando solilla, sin fillos que tanto sufren para volver a la terrilla. Loitaremos todos xuntos con forzas e corazón por unha Galicia nova pero sin emigración. O que nunca estivo lonxe non sabe o que padecer, de lonxe as penas aumentan para quen sabe querer. Terriña, donde tantos fillos faltan, lonxe do pobo que aman, sempre sospirando amantes. Naiciña, así te chamamos todos e queremos ofrecer homenaxe aos emigrantes. Naiciña, así te chamamos todos e queremos ofrecer homenaxe aos emigrantes. Luitaremos todos xuntos con forzas e corazón por unha Galicia nova pero sin emigración. O que nunca estivo lonxe non sabe o que padecer, de
luxe as penas aumentan para quen sabe querer. O que nunca estivo lonxe non sabe o que padecer. Que luxe as penas aumentan para quen sabe querer. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, son as 9:11 da mañán en Montevideo, as 13:11 en Galicia, na nosa terra. É un orgullo para nós hoxe, aquí en Sempre en Galicia, contar coa presencia de Jorge Mira Pérez, este doutor en Física, catedrático de Electromagnetismo na Facultade de Física, membro da Real Academia das Ciencias e un home, un galego cargado de títulos, Premio Real Academia Galega das Ciencias, Colegio Oficial de Física de España, Medalla de Galicia de Investigación, e o máis bonito e interesante, colaborou con premios Nobel de Química. Por algo, foi homenaxeado en varias plazas públicas de Galicia que levan o seu nome, precisamente. E, curiosamente, a plaza principal de Ballo, que foi onde naceu Jorge Mira, leva tamén o nome, ese nome, Jorge Mira. Está hoxe con nós o teléfono. Jorge, moitísimas gracias por atendernos desde Galicia. Encantado de estar con vos, un honor que me escoitedes ao outro lado do Atlántico. Oye, pois non sei como comenzar esta charla porque sempre suspendín a asignatura de Física. Podemos empezar, Jorge, se che parece, por preguntarche por que cambiamos o uso horario? Bueno, o fuso horario é un invento, un convenio que se alcanzou a finais do século XIX para que en espazos moi grandes a xente se pusese de acordo cunha referencia cronolóxica. É un convenio, unha escala de medida, como cando se pode medir a temperatura, por exemplo, en graus Celsius ou en graus Fahrenheit. O importante é que a xente coñeza a escala. Que ocorre? Que cando estamos fora das zonas tropicais, como é, por exemplo, o caso de Europa, é o caso pois máis ao sur de América, e tamén a parte de arriba de América, a parte do norte, a duración do día e da noite cambia moito ao longo do ano. E, polo tanto, por exemplo, na altura de Galicia, no inverno, o día dura nada máis que 9 horas. Hoxe, mañán, por exemplo, empeza o inverno, aí estades no solsticio de verán, estades co día máis longo do ano, sí. Pero aquí estamos co día máis curto do ano. No noso verán, pasa ao revés, temos un día que dura casi 15 horas, e, por tanto, ante esa duración, compre a cambiar a referencia para que digamos, o manexo das horas do aproveitamento da luz solar sexa mellor. Porque senón é que se poñemos o reloxo para levantármonos a mesma hora todo o ano, veremos que ese reloxo se desfasa do sol real. Por lo tanto, hai que facer unha adaptación do reloxo para que siga ese comportamento natural do sol fora das zonas tropicais. Se vivísemos en Ecuador, non habría que cambiar a hora, porque en Ecuador, en Quito, por exemplo, o sol sae e ponse sempre a mesma hora. E non ocorre non ocorre mesmo en Galicia, por exemplo. Jorge, por que chove tanto en Galicia?
Chove tanto en Galicia porque está nunha esquina, date conta que Galicia é prácticamente a última esquina occidental do continente europeo, e polo tanto está exposta a unha serie de correntes que veñen fundamentalmente da zona do Caribe. Ese chorro atmosférico, ese río atmosférico, entra en Europa fundamentalmente por Galicia. E iso que fai que, esencialmente, aquí chova moito. De feito, é un dos lugares máis chuviosos de Europa. Por aí, por Galicia, anduvo fai pouco tempo ao teu lado, e gracias a ti, porque levaches aí, Stephen Hawking, ese brillante cosmólogo británico. Que impresión levou de Galicia? Bueno, a Stephen Hawking trouxe, ¿no?, con un programa que puxen en marcha xa fai tempo, chamase Programa Conciencia, co que xa teño traído a máis de 40 premios Nobel. O abeiro dese programa, que dai o Premio Fonseca, que é un premio internacional, que recoñece pois, a imaxe pública de diferentes científicos, e trouxen a Hawking en 2008. Para el foi un descubrimento. En primeiro lugar, el, como era unha figura tan coñecida, bueno, pois el rexeitaba prácticamente todos os convites que se lle facían, pero como pusen, digamos, na portada do premio a imaxe de Alonso III de Fonseca, que é un dos creadores da Universidade de Santiago, é un dos homes máis poderosos do século XVI. A min gustame dicir que era algo así como o Elon Musk do século XVI, porque era un dos principais confidentes do emperador Carlos V. Bueno, pois Hawking, pois, como viu eso do bispo, pois veo aquí que lle gustou. Pasou aquí 8 días, levei na Costa da Morte, o Sun de Baio na Costa da Morte, e encantoulle todo isto. Encantoulle a catedral. Cando chegou, pois fixenlle unha entrada na Catedral de Santiago, puxenlle o botafumeiro. Bueno, quedou encantado. E, de feito, a partir daquele momento empezou a comentar no seu entorno de equipo que recomendaba a Galicia pois para visitala, que era un lugar espectacular. E, de feito, el quedou moi prendado desta experiencia, porque a partir daquele momento el empezou a convidar ás súas festas. Eu acórdome de, por exemplo, festas nas que estaba prevista a presenza dos daquela príncipes Guillermo e Kate Middleton. Ali estaba, acórdome de ver a Daniel Craig, o que despois facía de James Bond. De feito, cando morreu, pois el deixou un ficheiro con nome con a listaxe de amigos íntimos e familia cercana, e cando foi o seu funeral privado, pois ali me invitaron a min a ese funeral privado, e ali estaban desde o actor que o interpretou, Eddie Redmayne, que gañou o Oscar pola película La teoría del todo. Estaba Brian May, o guitarrista de Queen. Había xente dese estilo. Bueno, que a mí me puxera nese grupo de xente, pois revela que quedou moi impactado coa beleza de Galicia, non? Jorge, hai unha docena de físicos uruguayos mencionados con influencia mundial, como son Roberto Gambini, Rafael Radi, Gastón Ares. Hai unha pregunta moi difícil de contestar pola física, e a pregunta é iso: que pasou antes do Big Bang? Bueno, a ver, antes do Big Bang non se pode falar que exista un antes, porque é o inicio tamén do tempo. Polo tanto, é como se ti me dis que hai máis ao sur do Polo Sur. Esa pregunta non cabe respondela, ainda que realmente é unha gran incógnita, non? Porque claro, para nós que temos unha mente que vive escrava do tempo, non nos cabe concibir algo que implique que exista un tempo previo, non? Pero claro, como eu digo, o Big Bang ven sendo case un salto de ter nada a ter algo, e para a mente humana da nada non pode sair nada máis que nada. Claro. E a nada non é estudable, a nada non é interpretable, a nada non é medible. Por lo tanto, aí a nosa cabeza entra nun enorme conflito, non? Xa te digo, porque para a mente humana da nada non pode sair nada máis que nada. E para ter algo necesitas algo previo. Entón, ese conflito para min é a gran pregunta
sen resolver da especie humana. Evidentemente eu non creo que a especie humana resolva xa máis esa pregunta, porque é esencialmente imposible para nós, pero bueno, para mí é o gran misterio, non, da existencia. Claro, eso, Jorge, eso pode dar pé de alguna maneira a un enfrentamento entre a ciencia e a religión, porque uns, como se ten dito, é un tema complexo, non? Pero a religión pregunta que, mentras que os científicos preguntan por qué. Esa pregunta que ti me fixeches antes, de feito, é a base do pensamento religioso. É dicir, se alguén quere buscar a orixe do sentimento religioso, é precisamente esa pregunta. O feito de que o ser humano non saiba responder como é posible de que a nada saia algo, vale? Ese conflito que existe, esa pregunta irresoluble, ten a súa resposta na religión. O ser humano crea a religión como recurso para cubrir esa peza que falta. A religión é o espazo no cal un se sinte confortado vendo que ten esa resposta pois espiritual a algo que non é racional ou que non pode ser racional para a nosa mente. Tamén nos fai decatarnos de que a nosa mente é finita. Claro. É dicir, vemos que a nosa capacidade de raciocinio, que é inmensa, ten un límite. E vemos que existe ese límite, e vemos que ese límite é real, porque é obvio que nós existimos, é obvio que estamos aquí, pero non podemos explicar esa pregunta fundamental. Por lo tanto, somos conscientes de que ten que posiblemente existir algo máis alén de nós, alén da nosa natureza, que poida encaixar iso, non? Porque entón aí é onde realmente pois reside pois o cerne do sentimento religioso. Despois que cada un lle pon o seu nome, os musulmáns poñen o seu, os cristiáns poñen o seu, cada un pon o seu orixe, pero no fondo o instinto é o mesmo, non? Dar resposta a esa pregunta. Jorge, a física cuántica estudia a enerxía atómica, non? Pode o ser humano pode acabar ca humanidade con un ataque nuclear, por exemplo? Sí, claro, o ser humano pode, se libera todo o potencial do seu arsenal atómico, acabará, xa matando directamente a miles de millóns de persoas, lógicamente, pero despois acabará creando unhas condicións totalmente, invivibles, que para impedir a vida. Podría ser que resistise a unha persoa aillada nun búnker, pero eso é bastante complicado. Ainda así, quero decir que isto non sería o fin da vida na Terra, porque ainda que a humanidade se extinga, seguirá existindo vida, porque hai animais, pequenas bacterias, virus, pequenos insectos que ademais aguantarían a radiación, como está demostrado, e a vida tería o que nós chamamos un reseteo, ¿no? Empezaría de novo, a vida por evolución, sería como unha gran extinción. O planeta Terra tivo xa moitas extincións masivas ao longo da súa historia, e isto sería unha extinción masiva máis, desaparecería unha gran parte da vida, pero a vida que quedase aí supervivinte, pois empezaría a evolucionar de novo e acabaría dando outro tipo de formas evolucionadas. As cucarachas, moitos insectos sobrevivirían e a vida empezaría. O ser humano non é máis que unha das formas de vida que ten o noso planeta. O ser humano existe grazas a que hai 66 millóns de anos caeu un gran meteorito en Yucatán, extinguiu os grandes dinosauros, os grandes réptiles, os grandes animais, e a partir de aí os animais pequeniños que había, que eran os mamíferos, uns protomamíferos, tiveron a súa oportunidade de desenvolverse. Pois aquí pasaría o mesmo, se o ser humano se extingue os animais grandes, os animais que quedan pois volverían a florecer. E como se vixilan os meteoritos, Jorge? Pois con unha rede cada vez máis precisa, é unha rede de telescopios de proximidade que analizan os puntos de luz que hai no firmamento. E con eses puntos un pode calcular as órbitas e estimar como son esas órbitas e ver se pasan cerca ou lonxe da Terra. De todos modos, ese perigo sempre existe porque hai moita cantidade de obxectos
Home, agora está máis ou menos a cuestión ben axustada para detectar os que son perigosos con gran potencia de enerxía, non? Con gran potencia de dano, perdón. O que non se pode estar pendente dos pequenos, non? Que causarían dano, pero non un dano global. Pode, de alguna maneira, a inteligencia artificial superar a inteligencia humana? Eu creo que sí. De feito, o Premio Nobel de Física do ano pasado, Geoffrey Hinton, que é o creador dos sistemas de inteligencia artificial, saben alertando dende hai tempo que corremos o risco de ser reemplazados. El di que na historia demostrase que o forte sempre acaba dominando o feble. A inteligencia artificial, ele está convencido que haberá un momento no que supere o ser humano. De feito, xa en tarefas específicas é capaz de superar claramente o ser humano. Eu non é un chalado que está aquí dicindo cousas que lle veñen á cabeza, non, é unha persoa que é o creador do sistema do aprendizaje profundo na inteligencia artificial, o Premio Nobel de Física do ano pasado, e se el di que el ve esa posibilidade, pois eu tomo moi en serio, e ademais eu xa te digo que os adiantos que estaba vendo agora en inteligencia artificial son espectaculares. Non quero nin pensar o que haberá dentro de 10 anos. Vale, a cousa esencial aquí é chegar ou non á conclusión de se a inteligencia artificial pode en algún momento chegar a ser autoconsciente e percibirse como un ser. Se é capaz de percibirse como un ser, como unha entidade pensante, como unha entidade presente, é dicir, que chega a ter consciencia de seu. Esa é unha das preguntas máis importantes da ciencia actual. Se iso chega a ser así, esa inteligencia artificial pois chega a ser consciente, pois, bueno, estaríamos ante un escenario que sería realmente moi distinto, sería un dos puntos claves da historia da humanidade que habería empezar a preocuparse moi en serio, claro. Jorge, como se construye un relato a partir do que non se conoce? Por exemplo, o cambio climático. E falo deso porque os nacionalistas galegos están opoñéndose á celulosa de Altri. Que di a ciencia? Bueno, aí hai que ter cuidado, porque eu percibo... o tema de Altri é un tema moi complicado, non? Entón aí, pues, quizá non vou entrar, pero a nivel xeral sí que percibo que hai unha especie como de polarización nas actitudes, non? Temos por unha banda xente tipo Donald Trump, vale? Que xa, é un proceso de acción e reacción, non? O mundo polarízase cada vez máis, aparecen todos dun lado e todos do outro lado. Entón, hai xente como Donald Trump, ese estilo de persoas, pero por outro lado tamén se albisca na extrema esquerda pois unha certa reacción contra as enerxías renovables, non? Entón, empeza a haber problemas, por exemplo, coa implantación da enerxía eólica en Galicia, por exemplo, que están indo contra a nosa salvación, non? Porque nós necesitamos eliminar os combustibles fósiles, necesitamos crear enerxía a través de fontes renovables. Entón, non podemos opoñernos á implantación desas enerxías renovables dunha maneira masiva como se está facendo agora mesmo. Jorge, entón, o que pasa aquí é que se crean os relatos nos extremos, e iso é o problema, non? Que se están contaminando os debates fora de posicións equilibradas, e iso é o que a mí me preocupa bastante, pero é por acción e reacción. Xa a información non flúe como fluía antes, dunha maneira ordenada, con medios que debatían e tiñan unha certa seriedade. Hoxe en día calquera pode emitir información a través das redes sin ningún filtro, e iso o que fai que a sociedade se polarice, e iso realmente o que é o peligroso tamén na humanidade actual. Jorge, ¿dónde vas a pasar a Navidad? ¿En Baio? En Baio, sí. Bueno, pois que pases unha moi feliz noite boa, un bo Nadal e un comenzo de ano, pois eso, sin esos problemas que nos estás mostrando aquí desde Galicia a Montevideo. Mandamosche un saludo, un agradecemento eterno. Que pensas do programa que facemos aquí dende América? Bueno, pareceme un auténtico milagre, non? Escoitar a xente falando en galego ao outro lado do Atlántico. Eu xa estou familiarizado coa vosa comunidade porque eu presentei durante moitísimos anos programas na televisión de Galicia, sí. A través de Galicia TV América, pois moita xente, tiña moitos espectadores
en Uruguai, na Argentina, en Brasil, pero bueno, para min non deixa de ser fascinante pois que existan programas como o vosso, non? Animo-vos a seguir así, a seguir mantendo viva a identidade galega no exterior. Eu son membro do Consello da Cultura Galega, por lo tanto, pois producen unha satisfacción inmensa ver pois que a presenza do idioma galego e da galeguidade está aí viva en América. Agora acaba de concedérsenos o premio Proxecto Exterior de Galicia Cultura. Iso é para nós un orgullo, pero tamén é un orgullo que ti estuveras hoxe aquí nos micrófonos de sempre en Galicia, esta audición que se escoita en todo Uruguai, tamén no sur de Brasil e tamén no Gran Buenos Aires. Jorge, moitísimas gracias, non será a última vez que molestemos, mandamos un abrazo grande en esta Navidad, que pasedes moi ben. Moitas grazas a vos, estou a vosso dispor para cando que irades. Enviamos un mozo galego de viaxe ata a lúa a facer experiencias daquilo coas guapas marcianas e na máis poñer pé no planeta tío do aquel outro e todas as galácticos nas coliñas cantaron. Hai un galego na lúa, hai un galego na lúa, hai un galego na lúa, que veciño de Ferrol. ¿Quién me llama mi gaita? ¡Que no me devuelva! Hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa, que veciño de Ferrol. Para que cada marciana, sí, para que botaran a praga, sí, e ao cabo dunha semana o planeta conquistou. As marcianas tocaban pandeiro, eiro, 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 eiro. As marcianas tocaban a gaita, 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 gaita. O galego tocaba floreiro, eiro, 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 eiro. As marcianas limpiaban a baba, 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 baba. Pandeirada, pandeirada, pandeirada sideral. Toca, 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 gaita, xa verás. ¡Me toques la gaita, Toca, toca, marcianiña. Hasta que voy pa' Purrillo, carallo. Hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa que é veciño de Ferrol. Para que entra la marciana, sí, para que botaran a praga, sí, e ao cabo dunha semana o planeta conquistou. As marcianas tocaban pandeiro, eiro, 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 eiro. As marcianas tocaban a gaita, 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 gaita. O galego tocaba floreiro, eiro, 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 eiro. As marcianas limpiaban a baba, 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 baba. Pandeirada, pandeirada, pandeirada sideral. Toca, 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 gaita, xa verás. Sigue, sigue, marcianiña. Hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa, lúa, hay un galego na lúa que é veciño de Ferrol. Para que entrara marciana, sí, para que botaran a praga, sí, e ao cabo dunha semana o planeta conquistou. Hay un galego na lúa. Bueno, amigos, vamos agora cas novas que prepararon as nosas compañeiras, as novas que nos chegan dende Galicia. Empezamos por esta. A Universidade de Santiago de Compostela bate marcas do uso do idioma galego. Así é. A Universidade de Santiago de Compostela deu a coñecer o informe sobre o uso de galego nesta institución durante o curso 2024-2025. A entidade verifica un incremento na presenza da lingua galega na docencia, chegando aos datos máximos dos que hai constancia, cun 29,2% de horas impartidas en galego. A suba
é de 8 puntos porcentuais respecto do curso anterior e supón 20.000 horas máis de docencia en lingua galega. As áreas de ciencias sociais e xurídicas, cun 59,5% e arte e humanidades cun 42,1% son os sectores máis galeguizados da universidade, mentres que a área de ciencias da saúde, onde só se emprega o galego no 5,3% das horas, é a área que ten unha maior presenza do castelán. Ademais, o informe advirte que a alta carga de horas docentes nesta área de ciencias da saúde, que ten un 40% do total de horas da universidade, contribúe moitísimo a baixar a media do galego nesta universidade. Bueno, a película Sirat de Oliver Laxe pode aspirar a 5 premios Óscar. Mira que falamos de Oliver Laxe nos aquí, sí, facémoslle unha propaganda. Segundo deu a coñecer a Academia Estadounidense o pasado martes 16, a película Sirat de Oliver Laxe, ademais de ser a candidata oficial da cinematografía española ao premio a mellor película internacional, entrou nas listas curtas de precandidaturas aos galardóns en outras 4 categorías: mellor fotografía, mellor banda sonora original, mellor canción e mellor casting. Dime máis. O anuncio coincidiu no tempo coa inauguración da instalación Bailad como si nadie os viera, do propio Oliver Laxe, que a partir do 17 de decembro e ata o 20 de abril preséntase no Museo Reina Sofía en Madrid. Esta instalación parte da investigación e das grabacións da película Sirat, aínda que tamén inclúe outras imaxes tomadas polo cineasta noutros momentos da súa traxectoria. A mostra vai acompañada dun programa retrospectivo da filmografía de Laxe no cine do museo en xaneiro de 2026. O proxecto a vista da visibilidade ao traballo das mulleres na cultura e nas artes. A Fundación Didac efectuou desde o día 17 ao día 19 de decembro actividades do proxecto A Vista, co obxectivo de dar visibilidade ao traballo das mulleres artistas e creadoras no eido da cultura, as artes e o deseño. Este proxecto funcionou en paralelo como unha canle de difusión a través das redes sociales e da web da Fundación. No primeiro día, nas instalacións da Fundación en Santiago de Compostela, fíxose unha mesa redonda chamada Como operar dentro do circuito artístico, e nos 2 días seguintes reuniuse un elenco de mulleres profesionais de primeiro nivel que achegaron as súas experiencias, ademais de levar a cabo recitais poéticos. Menuda muller, este é unha gran fotógrafa. Reivindícase o labor de traducción de Ruth Matilde Anderson. Para alén do seu recoñecido traballo como fotógrafo da Galicia dos anos 20, Ruth Matilda Anderson desenvolveu tamén un labor pioneiro a levar textos galegos ao inglés. Agora, Alba Rodríguez Saavedra reivindícao no volume Ruth Matilda Anderson, tradutora nas marxes, que publica a editorial Laiovento. Neste volume, Rodríguez demostra que Anderson foi a maior tradutora de Rosalía de Castro co par galego inglés ata 1964, con 7 poemas versionados, e amosa o interese da estadounidense por figuras como a da poeta de Padrón, mais tamén sobre Emilia Pardo Bazán. Que gran actorazo este. Luís Tosar é galardoado coa Medalla de Ouro das Belas Artes. Entre as personalidades e institucións do mundo da cultura que figuran na lista de galardoados deste ano coa Medalla de Ouro ao Mérito nas Belas Artes está o actor lucense Luís Tosar. A Medalla de Ouro ao Mérito nas Belas Artes é un recoñecemento que distingue a persoas e entidades que destacaran no campo da creación artística e cultural ou que teñan prestado notorios servicios no fomento, desenvolvemento ou difusión da arte e da cultura ou na conservación do patrimonio artístico.
O actor recibirá o galardón do Goberno de España xunto con os outros 34 seleccionados. Vamos a escoitar outra panxoliña, Romanza da Panxoliña, polo grupo Erroda. Bueno, parece que estamos sin operador de momento, pero vendrá en cualquier momentiño. Seguramente tuvo que salir a algún lado. Vamos a coméntame o Día da Poesía. Como foi o Día da Poesía? Mira, o día da Poesía, que foi a derradeira actividade que celebramos no patronato, a pesar destas datas que a concorrencia non é tanta en ningún lado. Facía moito calor, ademais, non? Moitísima calor, e a xente xa está coa cabeza posta noutras cousas. Claro. Xa non está nas actividades, pero así é todo, tivemos unha concorrencia de 20 e tantas persoas, para as datas non está mal. O agasallado deste ano foi Xosé María Álvarez Cácamo, un poeta pontevedrés, dunha familia de intelectuais e de moitos escritores tamén, e leva Xosé María moitos libros publicados. A presentación fíxoa o noso amigo Xosé María Monterroso de Besa, que o conoce moi ben, que o coñece amplamente. E os integrantes do Obradoiro de Declamación leron 2 poemas cada un, que eles elixiron, pero se ven, nadie se puso, ninguén púxose de acordo, hubo moitísima coincidencia en poemas enfocados na ditadura franquista. Ah, que ben. Sí. Bueno, ahora sí, vamos a escoitar a Panxoliña. E agora sí vamos a escoitar a Panxoliña. Ponme música. Gaitas, ferreñas, raiolas, polos azul de nadar, os teos en calendario cantan a todo brillar. Los nenos de Xiada bailan sen tocar o chan. No seu pandeiro de tola a lúa chascorras chas. Polo lago das praias as cunchas botas e andar. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Galiza de prate toxo axo en ya seu portal, con velas ourilo tinte foi chegando Piñeiral. Polos ramallos escoan lingotas de lume al bar. Nos ollos rondos das bestas veus o milagre a pousar. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Todas as aves do mundo trocanse en pombas atal. As corredoiras atesas esqueceron seu andar. Perdida roite luceiro sin callo a beira-mar. O tempo queda estantío sen saber para onde irá. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Galiza canzón estrela quedou no teito a chorar. Pro sobre o cumio dos séculos súa anterga voz de sangal, mantecendo as panxoliñas até acender todo o ar. En cantigas de miradas chegan ao santo portal pra pousar
Fíxense nos seios da nosa bendita nai, onde xa destuvo sangue da súa espiña mortal. Galiza canzón estrela, quedou no teito a chorar. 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 Bueno, antes contábanos Francis, comentaba Francis, o ato que celebrou co Día da Poesía en Galega. Pero lo que nunca nos dixo Francis foi que ela tamén foi unha das que recitou un poema. É como, mentres estábamos escoitando esta panxoliña, pirinlle casi de favor que nos pasara esa poesía que leu Antonte no Patronato da Cultura Galega. Atreveste, verdad, Francis? Pois veña, veña. Bueno, pois, a ver, pois, aí vai. Pois vou. Este é un poema. Memoria das travesías por onde marchou berrando, perforada de lóstregos de espanto, a muller de Enrique Jasso. Dixéronlle: mataron o teu home no alto da Sobrada, mexaron por enriba do cadáver e pintáronlle as mans co sangue propio. Ela correu e correu como egua estarrecida, sen poder saír das rúas que apreixaban o seu corpo. Tiña 22 anos a muller de Enrique Jasso. Foi o paredón co cabelo todo branco. En 2 días, en agosto do 36, co cabelo todo branco. Qué bonito poema. Bueno, vamos a acordarlle a decir ya a xente que o patronato está pechado, ¿no? Por vacacións. O patronato está pechado, tivemos o festexo de fin de ano, o venres pasado, e agora pechamos por vacacións. Claro. Abriremos as nosas portas novamente o luns 26 de xaneiro. Enseguida, en esa semana, o venres 30, teremos a celebración do Día de Castelao, que este ano teremos a presentación dunha escolma da obra de teatro Os vellos non deben namorarse. Que ben. É unha curtiña, pero moi Sí. vai estar moi bonita. E ademais teremos unha sorpresa na actriz que vai a facer de Lela. Que ben. Bueno, vamos, se tes por aí unha panxoliña máis, vamos a música. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho cultural de hoxe, vamos a falar dunha verdura que non só é máis icónica de Galicia, senón que é o produto da horta máis arrigado na nosa cultura gastronómica, que unha verdura que leva alimentado os galegos dende hai máis de 5.000 anos. Xa saben cal verdura falamos? Non, a que non? Pois sí, estamos falando do grelo, unha das xollas gastronómicas galegas con unha historia que remonta aos tempos ancestrais. É así ou non, Francis? Primeiro que nada, temos que aclarar que o grelo, porque hai moita confusión, sobre todo para aquelas persoas que nunca o viron na propia planta.
A orixe do grelo atópase no nabo, unha planta comestible que se cultiva no planeta enteiro. A historia do nabo nas sociedades rurais resulta interesantísimo, xa que se cree que o seu cultivo comenzou en Euroasia. Antes da introdución da pataca en Europa, este vegetal era ampliamente cultivado e a súa raíz destinábase principalmente ao consumo humano. Mais, a partir da chegada da pataca desde América, o nabo foi perdendo popularidade. Os nabos comezan a dar os seus primeiros brotes en Galicia de outubro a novembro. Unhas follas tenras de sabor suave coñecidas como nabizas, que tamén se utilizan na gastronomía galega, pero en moita menor medida que o grelo. Cando estes primeiros brotes do nabo deixanse crecer e continúan desenvolvéndose na planta, preparándose para a floración, aí convértense en grelos, que son as follas que se cultivan cando a planta atópase nesta fase máis avanzada, pero sen chegar a florecer. Iso é entre os meses de xaneiro e marzo. Estes brotes teñen un sabor máis amargo e máis potente que difire moito do sabor das nabizas e o típico sabor do grelo, ideal para potenciar cocidos ou caldos. Tamén difiren as follas, pois a folla da nabiza adoita ser máis redondeada que a folla do grelo. Os máis veteranos fan referencia tamén aos grelos de segunda, é dicir, brotes que nacen por segunda vez despois da primeira colleita e que moitos os valoran como os mellores. É común que os termos grelo e nabiza confúndanse ou se usen de maneira indistinta, xa que ambos refiren a diferentes etapas do ciclo de crecemento da mesma planta. O caso é que o grelo foi durante séculos unha base na dieta das familias rurais galegas, grazas á súa facilidade de cultivo e tamén á súa capacidade para adaptarse ás condicións climáticas da rexión. O clima húmido e morno de Galicia é ideal para o crecemento deste vegetal, especialmente nos meses máis fríos. De feito, os grelos asócianse principalmente co inverno, xa que en esta época cando o grelo alcanza o seu punto óptimo de consumo. O cultivo do nabo en Galicia ten raíces profundas vinculadas á agricultura da subsistencia que caracterizou a rexión durante séculos e pode rastrexarse ata a época prerromana, aínda que o seu desenvolvemento e consolidación como parte fundamental da dieta galega probablemente tuvo lugar na Idade Media. Nunha economía agrícola basada na subsistencia, o nabo era unha planta de gran valor, xa que del se podían aproveitar diversas partes. A raíz para alimentar os animais e as follas para o consumo humano. O grelo foi fundamental durante séculos para as familias galegas, tanto pola súa facilidade de cultivo como pola súa versatilidade na cociña, nunha época na que a carne era un ben de luxo e o acceso a outros produtos frescos era limitado. O grelo proporcionaba unha fonte rica de nutrientes, fácil de conservar e dispoñibles nos meses máis duros do ano. Isto consolidou a súa presenza na gastronomía local, en pratos como o caldo galego ou como acompañante de outras receitas. Así, os grelos son o ingrediente estrela dos pratos tradicionales como o famoso lacón con grelos. É un alimento altamente nutritivo e saudable, o que contribuíu á súa popularidade na dieta galega. Do mesmo xeito que moitas outras verduras de folla verde, os grelos son baixos en calorías, pero ricos en vitaminas, minerais e antioxidantes. O grelo é unha excelente fonte de vitamina C, unha boa fonte de ácido fólico, é rico en fibra dietética e contén unha cantidade significativa de ferro.
Así mesmo, como moitas outras verduras de folla verde, é rico en antioxidantes. En Galicia o grelo é máis que un simple alimento de consumo común, xa que a relación entre Galicia e o grelo é parte integral da identidade cultural da rexión. E isto reflítese nas numerosas festas e celebracións que virán ao redor deste vegetal e que teñen lugar principalmente nos meses do inverno, como decía Francis, cando os grelos están no seu mellor momento, como a famosa festa do grelo nas Pontes, na Coruña, a festa do lacón con grelo en Cuntis, en Pontevedra, ou a festa do grelo de Xestoso, tamén ali en Pontevedra. Ademais destas festas, os grelos están presentes en numerosas celebracións locais ao longo de toda Galicia. E a súa importancia na gastronomía regional reflíctese na gran cantidade de receitas que os inclúen. A súa versatilidade e o seu profundo arraigamento na tradición culinaria fan que sexan ingredientes sempre presentes na cociña galega, especialmente, como xa dixemos, no inverno. Actualmente, os grelos están empezar a gañar protagonismo na nova cociña, na cociña moderna tamén, presentándose en diversas formas en fritos, empanadas, pizzas, ensaladas, e mesmo se está estendendo o seu consumo en conserva ou en congelados. Xa se me está facendo a boca auga con isto do lacón con grelos. Un pouco de música. Con un sombreiro de pallas, un galego a Belén foi. Mentras adouraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Nunhas pallas deitadiño, e en coiriños ali está, sendo dono diste mundo, e señor de canto hai. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi. Mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Bueno, amigos, o tempo terminousenos, feliz Nadal, que sexan moi felices, porque ser feliz é un dereito que todo ser humano necesita e merece. Grazas tamén, Ángel, pola túa colaboración técnica, tamén para ti. Moi boa noite boa e moi boa Navidade este ano, e vémonos en calquer momento no próximo ano. E a ti, Francis, un bico grande, ti para a familia, para as nenas, as nenas, vamos a mandar tamén a todos os do patronato, todos os socios do patronato e a todos os amigos que nos escoitan a esta hora da mañán. Mandamos este abrazo grande para todos. Para o mundo. Nos volvemos o domingo. Para o mundo. Volvemos o domingo, pero lembrade que o patronato está pechado. Sí. Que hasta o día 26 de xaneiro non abrirá as súas portas, e ali teremos esa mesma semana o día de Castelao, para vernos todos os amigos que extrañarémonos moito. Claro, ali estaremos no día de Castelao todos xuntos para ver esta escolma que vai estar preciosa. Aproveitan este día que está estupendo, hasta domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.